Você já refletiu sobre a história de um homem de 71 anos que faleceu enquanto dormia na última noite? Sua família ficou em choque, sem compreender o que aconteceu. No día anterior, ele estaba cheio de vida, com energia de sobra, como se nada pudesse afetá-lo. Nenhum sintoma alarmante, nenhuma reclamação séria. Apenas mais uma noite común. No entanto, ao amanhecer, ele não despertou. O que pode ter dado errado? Sería posible prever ou evitar esa tragedia? A realidade é que, até com acento agudo S os 70 anos, algumas escolhas antes de dormir podem se tornar riscos ocultos á saúde, aumentando silenciosamente a probabilidade de eventos graves, como infartos, derrames ou até mesmo uma morte súbita. O mais preocupante é que muitas persoas nem imaginam que pequenos hábitos cotidianos podem ser perigosos. Neste vídeo, vamos revelar cuatro práticas noturnas que você debe eliminar se já passou dos 70 anos. São práticas que, a primeira vista, parecem inofensivas, coisas que você talvez nem perceba que faz. No entanto, elas podem ter um impacto profundo na sua saúde e na sua longevidade. Alguns desses hábitos vão te pegar desprevenido, te fazendo pensar: "Nossa, eu nunca imaginei isso". Outros podem ser costumes arraigados, que você repete há décadas sem jamais cuestionar se são bons ou ruins. Minha promessa é que, até o final deste vídeo, você estará munido de informações valiosas para se proteger, melhorar a qualidade do seu sono e acordar todas as manhãs com mais força, disposição e saúde. Então, não vá embora agora, porque o último hábito que vou revelar é algo que a imensa maioria dos idosos faz quase toda noite, sem nem desconfiar. E iso pode estar colocando suas vidas em um risco real e imediato. Além disso, vou te mostrar alternativas práticas e fáceis para garantir um sono mais seguro, tranquilo e reparador. Vamos mergulhar nisso juntos. Número 1. Fazer refeições pesadas tarde da noite. Um dos hábitos mais comuns e também com acento agudo M mais arriscados depois dos 70 anos é jantar uma refeição farta muito perto da hora de ir para a cama. Talvez você pense: "Ah, eu sempre fiz isso e nunca me senti mal. Qual é o problema?" Pode ser que esse costume tenha começado há anos, quando você ainda era jovem e conseguia comer de tudo sem consequências. Mas aqui vai uma verdade que não dá para ignorar. Conforme envelhecemos, nosso corpo muda, e o que funcionaba antes não funciona mais da mesma forma. O que você coloca no prato à noite, especialmente o horário em que faz isso, pode mexer diretamente com a qualidade do seu sono, a saúde do seu coração e até aumentar as chances de algo grave acontecer enquanto você está deitado, supostamente descansando. Vamos refletir um pouco. Lembra daquela época em que você era mais novo e podia devorar um prato enorme de comida tarde da noite? Talvez uma lasanha ou um churrasco e, ainda assim, dormir como uma pedra? Pois é, depois dos 70, as coisas não são mais assim. Seu metabolismo desacelera, seu sistema digestivo perde eficiencia e o organismo simplesmente leva mais tempo para procesar tudo com o mesmo ritmo de antes. O resultado disso? Uma série de problemas que podem surgir sem que você perceba. Comer muito antes de dormir pode provocar refluxo ácido, aquele desconforto chato que sobe pelo peito e te faz acordar no meio da noite. Pode interromper seu sono, deixando-o mais leve e menos reparador, e até causar picos de pressão arterial. Todos esses fatores são asociados por cientistas a um risco maior de infartos ou derrames durante a madrugada. Se você já abriu os olhos de repente, sentindo dor, um peso no estômago ou até o coração batendo mais rápido do que o normal, é quase certo que suas escolhas alimentares noturnas estejam por trás disso. Vamos entender como seu corpo reage a certos hábitos noturnos. Quando você consome uma refeição pesada antes de dormir, seu organismo, que debería estar relaxando para garantir um sono profundo e restaurador, Precisa se manter em alerta para lidar com a digestão. O estômago intensifica a produção de ácido. Os intestinos entram em atividade acelerada e a frecuencia cardíaca, ao invés de diminuir para favorecer o descanso, permanece elevada. É como exigir que seu corpo corra a uma maratona quando tudo o que ele precisa é descansar. Agora, imagine a seguinte cena. Você decide fazer um lanche tarde da noite. Talvez um prato generoso de macarrão com molho ou uma bela fatia de pizza. Depois, vai direto para a cama, satisfeito e confortável. Mas, assim que se deita, seu corpo começa a travar uma batalla silenciosa para manter o ácido estomacal onde ele deveria estar. No entanto, esse ácido pode acabar subindo pelo esófago, causando aquela sensação incómoda de queimação, tosse ou até mesmo um engasgo repentino que interrompe seu sono. Se esse hábito se torna frecuente, pode levar ao desenvolvimento do refluxo gastroesofágico, DRGE. Uma condição que, com o tempo, enfraquece os músculos da garganta e das vías respiratorias. E qual é o perigo disso? Um risco aumentado de neumonía por aspiração, uma infecção pulmonar que ocorre quando pequenas quantidades de ácido ou partículas de alimentos são inhaladas acidentalmente. Para os idosos, essa complicação pode ser extremamente perigosa e, em alguns casos, até fatal. E não para por aí. Comer tarde também com acento agudo mexe com os níveis de açúcar no sangue, o que é ainda mais preocupante se você tem diabetes ou está no grupo de risco. Esse hábito pode desregular a glicose durante a noite, dificultando o controle enquanto você dorme. Pesquisas já mostraram que idosos que mantêm esse padrão de alimentação tardia têm mais chances de desenvolver problemas metabólicos que abrem as portas para doenças cardíacas. Então, o que você pode fazer para mudar isso? A dica de ouro é simples. Tente terminar sua última refeição pelo menos 3 a 4 horas antes de se deitar. Isso dá ao seu corpo tempo suficiente para digerir tudo antes que você apague as luces. E se a fome bater mais tarde? Nada de pratos elaborados. Escolha algo leve e fácil de procesar, como um punhado de amêndoas, uma banana pequena ou até uma xícara de chá de ervas, como camomila ou erva cidreira. Essas escolhas não s o com acento agudo evitam sobrecarregar seu sistema digestivo. Como podem até te ajudar a relaxar e dormir melhor. Seu corpo mudou com o passar dos anos. E ele merece que você o trate com esse cuidado extra. Com um ajuste básico no horário das refeições, você pode diminuir os riscos à saúde durante a noite, garantir um sono mais profundo e acordar com aquela sensação gostosa de leveza e energia renovada. Número 2. Consumir muito líquido antes de dormir. Manter-se hidratado é algo que todo mundo ouve como conselho de ouro. Na maior parte do tempo, isso é uma verdade absoluta. Mas, quando você passa dos 70 anos, exagerar nos líquidos pouco antes de deitar pode se tornar um problema maior do que imagina. Se você é daqueles que acorda varias veces á noite com a bexiga pedindo socorro, talvez seja o momento de repensar quanto e quando está bebendo no fim do dia. Esse hábito vai muito além de apenas interromper seu sono. Ele pode aumentar o risco de quedas perigosas, sobrecarregar o coração e até contribuir para um declínio cognitivo ao longo dos anos. Vamos entender por que isso acontece. Com o avanço da idade, a capacidade da sua bexiga de segurar urina por longas horas diminui. Os músculos ficam mais fracos. Os rins continuam filtrando líquidos mesmo enquanto você dorme. E o corpo se torna mais sensível até a pequenas quantidades de fluidos. Então, se você toma um copo grande de água, um chá quente ou até um suco antes de ir para a cama, é praticamente garantido que vai precisar levantar no meio da noite, ás veces mais de uma vez. Isso pode parecer s o com acento agudo um inconveniente leve, mas os efeitos em cascata são bem mais serios do que um simples levantar e ir ao banheiro. Imagine o seguinte cenário. São 3 da manhã. Você acorda com a bexiga cheia e tenta sair da cama rapidamente. No escuro, ainda meio sonolento. Seu corpo não tem tempo de ajustar a pressão arterial ao movimento brusco de se levantar. Isso pode desencadear algo chamado hipotensão postural. Uma queda repentina na pressão que pode deixá-lo tonto, com a visão embaçada ou até com a sensação de desmaio. Para idosos, essa é uma das principais causas de quedas noturnas. O que começa como uma ida ao banheiro pode acabar em algo grave, como uma fratura no quadril, uma batida na cabeça ou até consequências piores. Dados mostram que acidentes assim são mais comuns do que se imagina. E ninguém quer correr esse risco por algo tão evitável. Além disso, ter o sono interrompido varias veces, um problema conhecido como nocturia, não é só com acento agudo uma questão de conforto. Cada vez que você acorda, acende a luz e caminha pelo quarto, seu cérebro recebe um sinal de que é hora de ficar alerta. Isso bagunça a produção de melatonina, o hormônio que regula o sono profundo e restaurador. Sem esse descanso de qualidade, seu sistema imunológico enfraquece, a pressão arterial pode subir e até sua memória pode ser afetada com o tempo. Estudos já apontaram que idosos que acordam frecuentemente à noite têm um risco maior de desenvolver problemas como demencia ou dificuldades cognitivas, simplesmente porque o cérebro não consegue se recuperar direito. E tem mais. Se você já tem algum problema cardíaco, essas interrupções constantes podem sobrecarregar ainda mais o coração, criando um ciclo perigoso para a saúde. Mas ninguém está dizendo para você parar de se hidratar. Isso seria loucura. A chave está em ajustar o horário da ingestão de líquidos. Concentre a maior parte da sua hidratação nas primeiras horas do dia, quando seu corpo está ativo e pode procesar tudo com calma. A medida que a tarde avança, vá diminuindo gradualmente e, à noite, reduza ao mínimo. Se sentir sede antes de dormir, prefira pequenos goles em vez de encher um copo inteiro. Outra coisa importante: preste atenção ás bebidas que consome no fim do dia. Café, chá preto ou refrigerantes com cafeína são diuréticos naturais. Ou seja, estimulam a produção de urina e tornam as idas ao banheiro ainda mais frecuentes. Até mesmo fontes menos o com acento agudo bebidas de líquido, como uma sopa no jantar, uma melancia suculenta ou certos remédios que afetam a retenção de água, podem fazer diferença. Com ajustes simples no seu dia a dia, você pode reduzir essas interrupções noturnas, dormir melhor, diminuir o risco de quedas e ainda proteger sua saúde a longo prazo. Se está gostando dessas ideias, deixe um número 2 nos comentários para me contar que você está acompanhando. E se ainda não se inscreveu, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Vamos seguir em frente. Número 3. Dormir em um quarto muito aquecido. Um quarto quentinho, com cobertores pesados e aquele clima aconchegante pode parecer o cenário perfeito para uma boa noite de sono. Mas se você tem mais de 70 anos, manter o ambiente super aquecido enquanto dorme pode estar sabotando sua saúde sem que você nem desconfie. Muitos idosos aumentam o termostato ou empilham cobertas na cama, achando que isso vai ajudá-los a relaxar e descansar melhor. A realidade, porém, é bem diferente. Dormir num espaço muito quente pode elevar o risco de problemas cardíacos, causar desidratação e roubar a qualidade do seu sono. Conforme os anos passam, nosso corpo perde a habilidade de regular a temperatura como antes. A capacidade de suar e liberar calor diminui, o que torna o superaquecimiento algo mais comum e mais perigoso, especialmente durante as horas de descanso. Quando seu corpo fica quente demais, o coração precisa acelerar para tentar resfriá-lo, o que coloca uma pressão extra no sistema cardiovascular. Se você já tem hipertensão, problemas de circulação ou qualquer condição cardíaca, isso pode ser um gatilho silencioso para algo mais grave. Já aconteceu de você acordar no meio da noite suado, inquieto ou até sentindo um leve aperto no peito? Isso é seu corpo gritando que o calor está atrapalhando. Pesquisas mostram que dormir em um ambiente quente pode levar a uma desidratação leve, mesmo que você não sinta sede ao acordar. Esse processo engrossa o sangue, aumentando as chances de formar coágulos ou sofrer um infarto ou derrame, riscos que são ainda mais altos para idosos. Vamos a um exemplo prático. Imagine seu Antonio, um aposentado de 72 anos que adora ler na cama antes de dormir. Ele mantém o quarto a 25 graus, usa cobertores pesados e acha que está criando o ambiente ideal. S o com acento agudo que noite, a P o com acento agudo S noite. Ele acorda suado, virando de um lado para o outro e, pela manhã, se sente grogue, sem energia. O que ele não percebe é que o calor está sabotando seu ciclo de sono, impedindo que ele alcance as fases mais profundas e restauradoras, aquelas que ayudan a memoria, fortalecem o sistema imunológico e mantém o corpo em equilibrio. Um quarto mais fresco, por outro lado, facilita o processo natural de queda da temperatura corporal, esencial para um sono de qualidade que deixa você renovado ao acordar. Então, qual é a temperatura certa? Especialistas sugerem manter o quarto entre 16 e 19 graus para um sono ideal. Se isso soa muito frio para você, não se preocupe, dá para adaptar. Troque cobertores pesados e sintéticos por opções leves de algodão, que deixam a pele respirar e não retém tanto calor. Roupas de dormir confortáveis e frescas, como pijamas de tecidos naturais, também com acento agudo M ayudam a manter a temperatura do corpo equilibrada durante a noite. Outra ideia simples: deixe uma janela entreaberta para o ar fresco circular ou use um ventilador pequeno para manter o ambiente arejado. Isso não só com acento agudo resfria, como também com acento agudo M melhora a qualidade do ar, reduzindo riscos respiratórios que podem atrapalhar seu descanso. Fazer essas mudanças no seu quarto pode trazer benefícios incríveis: menos tensão no coração, um sono mais profundo e uma sensação de frescor e energia ao abrir os olhos pela manhã. Sem os perigos escondidos do superaquecimento. Número 4. Dormir na posição errada. A maioria de nós não dá muita bola para a posição em que dorme. Se está confortável, parece que está tudo certo. Não é? Mas depois dos 70 anos, o jeito que você se ajeita na cama pode influenciar muito mais a sua saúde do que você imagina. Dormir de forma inadecuada pode dificultar a respiração, comprometer a circulação e até aumentar as chances de problemas serios, como insuficiencia cardíaca ou derrames. Mesmo assim, muitos idosos passam anos mantendo posições que sobrecarregam o corpo todas as noites sem nem desconfiar do impacto. Por qué? Porque, com a idade, o corpo muda. Os músculos perdem tonicidade, os pulmões não funcionam com a mesma eficiencia e os vasos sanguíneos ficam mais sensíveis. Ficar horas numa postura ruim pode bloquear o fluxo de ar, reducir o oxigênio no sangue e presionar áreas críticas, dificultando o trabalho do coração e dos pulmões enquanto você dorme. Aos poucos, isso pode evoluir de roncos leves para condições graves, como apneia do sono ou tensão cardíaca noturna. Um exemplo clássico é dormir de costas. Parece uma posição natural e relaxante, mas para muitos idosos, é uma das mais arriscadas. Quando você deita assim, a gravidade faz com que a língua e os tecidos moles da garganta deslicem para trás, estreitando ou até bloqueando as vías aéreas. Isso pode levar a apneia obstrutiva do sono, um problema em que a respiração para por alguns segundos e depois volta com um suspiro forte, algo que acontece varias veces por noite sem que você perceba. Muitos ignoramos sinais, mas a apneia aumenta drasticamente o risco de hipertensão, doenças cardíacas e até paradas súbitas do coração. Pense na dona Clara, de 74 anos, que sempre dormiu de costas. O marido dela notaba que, às veces, ela parecia parar de respirar por instantes antes de puxar o ar com força. Ela achaba que era S o com acento agudo coisa da idade e seguia em frente. Mas começou a acordar exausta, Com dores de cabeça e uma confusão mental que atrapalhaba o dia. Depois de um exame, descobriu que a posição estaba contribuindo para uma apneia não diagnosticada, forçando o coração a trabalhar mais do que deveria todas as noites. Mesmo sem apneia, a posição errada pode bagunçar a circulação. Estudos sugerem que dormir do lado direito, por exemplo, coloca uma pressão extra, dificultando o fluxo sanguíneo. Isso é especialmente preocupante para quem já tem condições cardíacas. Com o tempo, essa pressão pode levar ao acúmulo de fluidos nos pulmões ou nas pernas. Sinais de insuficiencia cardíaca congestiva. Qual é a melhor saída? Especialistas recomendam dormir do lado esquerdo sempre que possível. Essa posição alivia o coração, melhora a circulação e até facilita a digestão, pois mantém o estômago abaixo do esófago, evitando refluxo. Se você tem refluxo, essa pode ser uma solução ainda mais eficaz. Para se acostumar, use um travesseiro corporal para evitar rolar durante a noite ou eleve um pouco a cabeça com um travesseiro firme para manter as vias aéreas livres. Se sente dores nas articulações ou rigidez, colocar um travesseiro entre os joelhos alinha a coluna e reduz a pressão na lombar. Esses ajustes simples podem revolucionar sua saúde, diminuindo riscos noturnos e ajudando você a acordar mais leve, descansado e cheio de energia. Se gostou dessa dica, deixe um número 4 nos comentários para me avisar que você está aqui. Inscreva-se e ative o sininho para mais conteúdos como este. Hoje, exploramos 4 hábitos antes de dormir que parecem inofensivos, mas que, depois dos 70 anos, podem se tornar vilões silenciosos para sua saúde. Comer refeições pesadas tarde da noite. Tomar muito líquido antes de deitar. Manter o quarto muito aquecido. Dormir numa posição inadecuada. Cada um desses hábitos afeta de forma sutil, mas poderosa, seu coração, seu sono e seu bem-estar geral. A boa notícia é que esses riscos não são inevitáveis. Com pequenas mudanças na sua rotina, você pode transformar suas noites, reduzir as chances de problemas serios e acordar todos os dias com mais vigor e disposição. Pare um instante e pense: Quais desses hábitos você já notou na sua vida? Você acorda muitas vezes à noite? Já sentiu calor excessivo ou desconforto ao dormir? Talvez esteja dormindo de costas há anos sem perceber os efeitos disso. Seja qual for o caso, o primeiro passo é tomar consciência. Agora, você tem o poder de mudar. Meu desafio para você é este. Observe sua rotina de sono hoje à noite com atenção. Tente ajustar pelo menos um desses pontos: jantar mais cedo, baixar a temperatura do quarto, reduzir a ingestão de líquidos ou mudar de lado na cama. E veja como se sente amanhã. En definitiva, pequeños cambios en tu rutina pueden marcar una gran diferencia en tu descanso y bienestar. Ahora que conoces estos hábitos, ¿cuál te sorprendió más? ¿Qué ajustes vas a probar esta noche? Queremos saber tu opinión, así que déjanos un comentario y cuéntanos tu experiencia. Tu participación es clave para seguir creando contenido útil y motivador. Si te ha gustado este vídeo, apóyanos con un like, compártelo con alguien que pueda beneficiarse y suscríbete a Saludable con los Años. Activa la campanita para no perderte ningún consejo que te ayude a vivir mejor cada día. Nos vemos en el próximo vídeo.